As obras nas rúas Saleta, Madalena, Solana e San Benito suporán unha mellora significativa dos viais deste barrio, cuso estado era moi deficiente. Tamén está a renovación do saneamento da Baixada Flores e a rúa Azucena, así como a ampliación da rotonda de Flores en Aquilino Sánchez. Nas rúas Eusebio Lorenzo e Blanco Amor, no entorno da Veracruz, está finalizada a reforma a falta de cambios no pintado, cun presuposto de licitación de 108.000 euros e de adxudicación de algo máis de 79.000 euros. Sí, prácticamente falta pintura no que rematouse xa totalmente o que é Eusebio Lorenzo e Blanco Amor, con beiras rúas e con asfaltado e con un cambio de auga. Todas as que lle chaman Barrio do Fardel, Beariz, Punxín, San Amaro, Maside, están xa asfaltadas, falta pintar pasos de peós, stores, bueno, o que é necesario. E secundanse tamén reformas nas rúas Baleares, Rioja, País Vasco, Navarra, Aragón, Extremadura, Madrid e Cataluña. O alcalde Francisco Fumega falou de como prosiguen estas obras que contemplan no entorno do xulgado. 9 rúas, entre elas, bueno, pois é a Illas Baleares, Rioxa, Comunidade Foral de Navarra, Comunidade de Madrid, Cataluña, Illas Baleares e, bueno, alguna máis que me queda por aí, o País Vasco. E, bueno, a idea pois era un barrio que estaba pois desde os anos casi 70 sin tocar, meteuse toda a rede de abastecemento nova, xa con PVC, sustituíse o que era a Uralita, e tamén se dio un tratamento con aglomerado en quente. É unha obra que en 2 semanas estará executada na súa totalidade. Ahora xa están repoñendo tapas, están rematando o que son asfaltados. Hai que levantar un muro nunha beira rúa, na rúa Cataluña que venceu e que está a punto de caer. E, bueno, pois unha vez rematadas eso xa co entorno do xulgado, pois xa quedaría todo rematado esta obra. Tamén está a reforma das rúas Beariz, Boborás, Leiro, Maside, Punxín e San Amaro, así como o plan de iluminación LED entre o Torrón e as Caldas de Partovia. Próximamente vaise a licitar a obra de acondicionamento do acceso ás piscinas, obras en modelos Paciños, e comezarán xa as obras nas rúas Volante, Pico Seco e Pena Grande. Xa en breve, xa está todo preparado, o que son pois o acceso á piscina municipal, o que é o modelos Paciños, que é unha obra demandada polos veciños. Xa comenzan pa semana que xa se adxudicou a unha empresa de Lalín que se chama Tabada Ramos, o que é a rúa Volante, Pico Seco e Pico Peniza, Pena Grande, e obras tamén de distinta consideración que se van a levar a cabo por todo o concello.